Ben, temos agora unha das rapazas que estivo nos obradoiros con algún dos grupos hoxe pola mañá. Unha muller que iba a traer un montón de cousas informatizadas e ao final valiuse da súa propia vida interior para darnos ao obradoiro. Ela é unha poeta que, ademais de ser poeta, é moitas outras cousas bastante interesantes. María e eu somos solamente poetas, e iso é unha desgracia e unha tristeza. Pero Ledicia Costas, un aplauso para ela, por favor. Ledicia Costas é campeona de petanca, Campeona galega de petanca, abogada para España, abogada. E ademais, por favor, sube aquí porque tens que compartir con toda esta xente ten unha habilidade que nunca lle imaginaríades a ningunha outra persona e moito menos a un abogado. Ledicia Costas fala do revés con máis soltura coa que todos nós falamos do dereito. E isto é así. Fagamos unha demostración. Ledicia Costas, por favor. Ben, voulle recitar un texto meu que é algo que sei de memoria e de explicar. Hoxe estaba eu e xo abad seu é e ti aínda non chegaras e ti aznía un saraguech e o coiteliño que me regalou miña nai e o liño tuoc ese é o que empoe jalor aín e al élfico puro e duro orupe orup. Ben, deixo vos con Ledicia Costa. Hola a todas e a todos. Estou encantada de estar aquí falando do dereito e do revés. Gracias por convidarme ás persoas da organización, porque é un placer. Están aí resolvando e adiante porque aí tamén hai algo escrito do revés que supoño que logo sabredes o que é. Bueno, eu son da xeración de Pippi Langström e da Bola de Cristal, que para vos son cousas que vos soarán así como a chino, pero preguntade nas casas aos vosos pais, aos vosos nais e saberedes como vos dirán que somos da xeración de cando a televisión aínda servía para algo máis que para estorbar. Non sabedes quen eran os electroduendes, non? Sí. Nin a bruxa vería. A bruxa vería sería o que hoxe é o poder político. Os políticos, non? Pois estaban encarnados na bruxa varía. E os electroduendes eran un grupo de rock and roll duns tipos que o peor que lles podía pasar era convertirse en humanos, non? Porque representaban todo o contrario aos humanos. E teñen hits que podedes buscar en YouTube como Soy un electroduende e nadie me comprende ou No se ría de la bruja avería. Eu fun caer aquí o día que atravesei o televisor e saín da Bola de Cristal. Criei-me soñando que as paredes da casa estaban construídas con galletas Cuétara. Eu pensaba que o teito do fallado caía polo peso das plantas aéreas e tamén por aquilo de aplastarme ben abaixo, sen futuro, como nós agora, sen recursos, como doe cando falta. Dame bocadillos de manteiga e azucre que quero para min a insolencia de sentirme minúscula e volver ser a nena das fotografías, ou poñer gafas de plástico e ser invisible para vos e para o mundo, ou pintar as paredes e atravesalas só pola virtude de ser un electroduende. Buscade logo os electroduendes en YouTube que paga a pena. Vou ler agora antes de despedirme de vos, un poema de amor que fala sobre Romeo e Xulieta. Atopan un policía despois dunha noche de borrachera e o que lles pasa é isto. A todo isto, Xulieta é hippie, vale? É un dato importante a ter en conta. Xulieta camiña por Opio Street. Hai un par de días rapou o pelo e mercou medias de rede. Leva o seu amor collido polas entrañas. Xulieta calza zapatillas prateadas, move as cadeiras como unha bailarina de striptease. Colgou dunha punta os zapatos de raso, tirou ao lixo todos os seus corsés.
volveuse inmortal. No cruce con Delirio Street, un policía para e pídelle a documentación. Pero Xulieta non ten papéis nin mans, porque leva o seu amor collido polas entrañas. Ela mira con ollos de gata en celo e vomita de todos os pés, deixándolle os zapatos luxados de baleiro. Xa non me queda nada dentro, dille. Xa non me queda nada dentro. Escápaselle unha bágoa que se evapora no mesmo momento de saírlle de lacrimal. Mentres alá, na extrema do horizonte, o sol cospe o seu derradeiro raio de luz. Grazas a todos e a todas.